Gran éxito para o deporte galego o noiés Miguel Castiñeira, de só 14 anos e competidor do club ITF Noia, proclamouse campeón de Europa de kickboxing na modalidade de light contact, un reflexo que demostra o seu esforzo e dedicación ao deporte. Ao longo desta semana celebrouse o Campeonato de Europa da Kickboxing da Guaco, un evento deportivo no que resaltou con fervor Miguel Castiñeira, membro do club ITF Noia, quen se proclamou campeón na modalidade de light contact. O campeonato levouse a cabo en Jesolo, Italia, e reuniu aos mellores deportistas xuvenís do continente. En dita modalidade na que resultou ser gañador, o deportista rincou nos 16avos contra Irlanda, a que venceu de maneira contundente. Un resultado que conseguiu repetir combate tras combate, gañando a cada un dos rivais procedentes de toda Europa. O logro, froito do traballo dos adestramentos e competicións que foi acumulando o xoven de 14 anos, é un reflexo do seu esforzo e dedicación ao deporte. Non só amosou unha gran habilidade técnica, senón tamén un fortísimo espírito competitivo que lle permitiu superar a rivais de gran nivel.